O xigante vai de diante, o cabezudo rabudo e o langrán de cabezal. O grandollón é Don Coco, foco, oco, descomunal. Soy o cartón e percal. Dona Coca dama fina leva a boca maquillada, pintada de purpurina. Os xigantes paseantes, falcatrúas, fan das súas polas rúas. Cabezudos testarudos, testalás van brincando e bailando sen compás. Os meniños algo inquedos, cos seus medos pequeniños, que farás ou non farás, van detrás.